Vemos unha risa. Bueno, boas tardes. Vai sudada. Antes de nada vou presentarme. O meu nombre é Juan. O meu nombre é Juan, creo, e digo creo porque os meus pais chamanme fillo, a miña muller chamame cariño, os meus fillos chamanme papá, cando estornudo chamanme Jesús, e houve unha temporada que fui un árbitro de fútbol e se me chamaban de todo iso. E diredes por Juan, vaya nombre, pois sí, antes era o que había, non é como ahora que lle chamos a de calquer maneira, vale calquer cousa, nombres de aquí ou de fora, non, antes había nada máis os nombres de aquí, e cando nacíamos rapaces, había 10 nombres, nada máis había que escoller, collemos nenos según a cara que tiña, así que poñan o nombre. Este ten cara de Pepe, este ten cara de Paco, Francisco, este ten cara de gilipollas, Juan. Esa risa tonta non me gustou nada. Cantos nenos, Dios mío, canto me gustan a mí los nenos, canto me gustaba a mí cando era pequeno, Dios, cando iba a escuela e ano pasaba, daquela queríamos ser todos ou superhéroes ou futbolistas. Superhéroes había quen quería ser el hombre araña, el Spiderman, cuidado. Había quen quería ser el hombre murciélago, Batman. Eu quería ser el superhéroe gallego por excelencia, el hombre del tiempo, Batman. Cantábamos todos por o colegio diante, arriba era vos, Adam Wayne, puños fuera, eu... Ata mañá. Bueno, había algún día que me cantaba e incluso dicía Manusquía por entrar por bares. Pero como superhéroes non existen, porque non existen. Porque tiveron na televisión, pero non existen. Vas por aí adiante, Spiderman non existe, non o ves. Batman tampouco, Batman, ves que agora por aí Batman? Non existe. Eso está ali na televisión, pero non é de verdade, digo por eu. Entón, metimos a futbolista. Íbamos para xogar, nos recreos, salíamos todos combatidos ali para xogar, para estar ali o primeiro, total, para qué? Si sempre escollíamos mismos. Luís, o dueño do balón, e Alfonso, repetidor do terceiro ano. Cuidado, Alfonso, repetidor do terceiro ano, repetidor profesional. Tiñamos desa asignatura se era capaz de suspender 13, con todos. Sí, repetía 3 veces, sacábamos na cabeza a todos. A mí sacou máis de unha vez. O caso que escollían para xogar, como escollían? Acordádemos, oro, plata. Oro, plata, monte coja. Tecnología punta, Escollían sempre os mismos. Os peores quedaban para o final. Bueno, quedábamos. A mí collían sempre o último. Tide Palomero, non estorbe, que non estorbe. Alármica. Eu ao principio via que non me pasaba o balón. Dixen, non me ven. Empecé a ir ao colegio con chalecos refletados. Pero dixen, o problema non é que non me veixen eles a mí, o problema é que non veixen a pelota, E cando me dixen puñela o chaleco reflectante a pelota, botaronme. Deixei de xogar con rapazes e fui xogar con rapazas. Nenos, cuidado que as nenas que son unha raza moi falsa, La madre que nos parió. Sí. Vamos a explicar. Que marchei de xogar con rapazes, fui xogar con rapazas, chego ali e dixo, podo xogar con vos? Vale. Veña, sacar a pelota. No. Al escondite. Vale, o escondite. Escollemos, venga, oro ou plata. No. Rifando. Que é iso? Vos acordaron do que era rifar? Que era escoller utilizando unhas frases, poesías ou versos del tipo de Pito, pito, gorgorito, donde vas tú tan bonito? A la era verdadera, pim, pom, fuego. Agárrate, Gustavo Adolfo Becker. O Don Juan de Villanaranja, la vez que fuma, la vez que canta, tener la barriga llena de vino tinto, de vino azul. Arde mi
problema é que elas utilizaban eses versos a joderme a mí. Sí, e máis como decirle de tres maneiras. La primera, la metralleta. Poñémonos todos e dicía Pilarita, que era la que rifaba siempre. Pito, pito, gorgorito, ¿dónde vas? Con tan bonito a la era verdadera, pim, pum, pam, pum, ven fuera, Juan Panda. Segunda, la goma. Pito, pito, gorgorito, ¿dónde vas? Con tan bonito a la era verdadera, pim, pum, fuera. Juan Panda. Vamos a ver, un buen listo non é, pero... Y la tercera, porque me fui al punto, que era pito, pito, gorgorito, donde vas tan bonito a la era verdadera, pim, pum, fuera. Chiruca, tú ya no pandas. Pito, pito, gorgorito, donde vas tan bonito a la era verdadera, pim, pum, fuera. Juan Pandas. Tocaban a mí, sí o sí. Vale, Panduelo, ¿qué hay que hacer? Hay que contar hasta 100. ¿Pero qué 100? Porque había 100 para ellas y 100 para Juan. Si contaba Juan alto, claro y despacito, que algún día tenía acabado de contar e non estaban nin as da limpieza. Si contaban elas, no me 100, porque é un lado arriba, abajo, Panda, por Juan. Si mira, joder, que non daba tempo a esconderse. E despois, hasta onde chegaba a Panda? Porque si faltaba Juan, a Panda era todo o muro que rodeaba o colegio. E un día tiñas a todas pilladas, faltaba unha sola a la madre que la parió. E non chega, non me di, por mí todas mis compañeras, Juan Pandas, venga, aí, por aí, que má cosa, pobre. Pero bueno, a escuela non íbamos só a xogar, tamén íbamos a estudiar, Pouco, por cierto, pero íbamos a estudiar. Que ocorre Alfonso, o repetidor, que chegaba sempre tarde. E tiña excusa sempre. Chegou un día tarde Alfonso, pero como llegas tarde? Señorita, acaban de poner un letrero fora do colegio que di zona escolar, circule despacio. E outro día chegaba tarde con Luis. E decía a profesora Luis, de Alfonso me lo esperaba, pero de ti non. Como es que me llegas tarde? É que estuve na casa, estaba dormindo e empecé a soñar que iba dando volta ao mundo nun avión e quedei dormindo por subir el pato. E ti, Alfonso, non ves tarde? Eu fui a esperar ao aeropuerto, Alfonso era o demo, un día un pouco máis se vai á cárcel, e máis seu pai, por culpa dos deberes. Pillados arrancando nunha plantación de eucaliptos. Que vedes vos, e que ten que ver os deberes? Pois sí, encargáronos que, de deberes, encargáronos encontrar la raíz cuadrada de 4, e eles non atopaban ningún, ois. Un día, cando era máis pequeniño, chamou unha colega a profesora e dixo, vou intentar utilizar a lógica con ele, a ver se consigo sacar algún punta aprendido. Entón íbamos a falar dos milagros, entón vou dar pistas a ver se sabe que estou falando dos milagros. Dixo, Alfonso, a ver, imagínate que un neno de 3 anos se sube a un 7º piso, cae e non lle pasa nada, ¿eso que é? Eso é suerte. Non, home, non, porque imagínate que ao día siguiente van a subir outra vez e cae e non lle pasa nada, ¿eso que é? Eso sí é moita suerte. Pero se ao día siguiente van a caer e non lle pasa nada, ¿eso que é? Eso sí é práctica. A mí que máis me gustaba era o que daba casa de religión, que era o cura don José, que veu de Andalucía, un tío que viña contentísimo, porque antes todo iba que tiña que atender das parroquias, puxo o blanco, daba as misas, como lle chaman, misas express, metíase no coche que non se baixaba, nobre Padre do Espírito Santo, ras, o corpo de Cristo, ras, vai ao pazo, ras, sempre pensei que ras era cambio de rasante, non. Ras é unha abreviatura, R-A-S, roguemos al Señor. Sí, que Luis Moya, o que iba con Carlos Sainz, foi ao catecismo comigo, e hasta que empezou a andar con todo isto, Carlos Sainz non lo dicía, pero cando con Carlos Sainz sempre, primeira oración, segundo, ras, segunda oración, segundo, ras, tercera oración, ojos se cierran, ojos se cierran. Ojos se cierran, Carlos Sainz cerrou os ollos cando foron a
Estando nas patacas Luis Moya como buen gallego, como buen católico que dixo: trata de arrancarlas, Carlos, por Dios, trata de arrancarlas, hombre. Eu non sei se podestes conta, pero antes pillei o dedo, e non me xata como me está lanceando, non tenes por unha tirita destas para facer unha placa ou algo? Sí, porque agora curame todo con tiritas, eu agora cando era pequeno non iso nada. Miña nai tiña o remedio universal, curaba todo co mismo. Miña nai curaba todo con aguardiente. Doiche unha muela, unhas gárgaras, xa está. Doiche o estómago, un vasito de aguardiente, como nuevo. Malestar general, medio litro de aguardiente, oche! Juan, pasouche a muela. Que muela? O peor de todo é que era tamén usada para facer frejas. Tiña unha botella cun trapo solo con aguardiente, para cando chegaba de xogar ao fútbol que sempre me mancaba, para arreglarme. Na entrada da casa estaba o recibidor, estaba o teléfono florero para a botella de aguardiente. Entraba pola porta para facer un tobillo. Ai, non, aparecía un tobillo, miña nai tranquila. Botaba un pouquinho de aguardiente, como nuevo, xa está. O día seguinte viñas ca perna oi, sangrando como un animal cheio de limpo por aí. E venga, tranquila. Botaba o aguardiente. Ai, mamá, que pica! Frase típica de madre: si picas que está curado. E outro día levabas un balonazo nos concejales e chegabas á casa e dices con a esperanza como teña máis que trapo. Onde tenes as imaxes? Increíble, hoxe non pasou nada. Sí, porque eso ahora non pasa, Eso ahora non pasa porque estamos en el siglo XXI, la ciencia avanzó un montón, E ahora, en vez de aguardiente, se utiliza aloe vera. Sabedes o que é aloe vera? Que é un cactus en forma de casita de Bob Esponja. Que tes unha queimadura, un poquito de aloe vera e xa está. Un granito, un poquito de aloe vera e xa está. Que tes almorranas, ni se te ocurra. Non que unha vez con almorranas, ai, como puximos un pantalón de pano eles. A raya rojas blancas como José Loreto de Madrid, venga, ahora, vale, María. E as almorranas ríndose de min. Bueno, que chegan as almorranas, en realidad quen sabía era a miña muller. Intentándome explicar que para curar as almorranas coa aloe vera hai que romperlle a folla e o que ten dentro é que te descalar, non? E non se tente que coa aire arriba do puto campo, non dá? Ela dicíame, ti, pícache así de cidade. Eu dicía, se pica que está curando, se pica que está curando. E menos mal que hai o aloe vera, porque se seguimos co aguardiente de niños non sabemos como se esperaba. Que a veces iba a escuela non sabía si vou viño ese. Non me vou contar moito como é o desengaño, mas non vou contar. Que se algún día vos engañar e tienes chegar a casa, para non chegades a casa, deixamos quedar ali os colegas e non ocupados entre semanas. Empezas a escoller as chaves, quitas unha sola, non ves unha mandaderas. E empieza la caza y captura de la cerradura. Date quieta, hombre. Non me conoces, que soy tu amo, coño. A ver, espera, ahora. Entras para dentro e salta a alarma. O parajuego de metal que ten tua nai na entrada do pasillo hecho. Poe, e a ti que se te ocurre? Se ahora sí, leva media hora intentando abrir os portachos do bloque e des a culpa do parajuego, hombre. E despois entras na casa, hai algún ingeniero aquí. La madre que nos parió, joder. Que maneira é de facer as casas que fan todas iguales? A porta, que hai detrás da porta un pasillo largo. E aquí non queres salir para fora, aquí tens que ir ao baño, non te fone o baño ao final de todo. É que hai no medio la habitación de papá e mamá, e hai que pasar, É como faz, aproveitando os ronquidos do teu pai. Vamos, Juan, tranquilo, Venga. Quieto. Quieto. Vamos. Ay, déjame las caras, vamos a tocar.
mañá que encendeu a luz. E está detrás tú inflando na colchoneta. ¡Qué bonito! ¿Qué estás facendo? E aquí a que hora que se te ocurre? 98, 99, 100, estou de arriba abajo, banda. Vale, vale. ¿Y ahora qué? Por mamá. Sí. Bueno, vou ir acabando que hai máis xente aquí esperando. Eu desde pequeno sempre quixen ser mago. E vendo estes magos que estudaron aquí en Canadá a facer un truco de magia, pero tedes-me que axudar, axudadame. Facemos un truco de magia deste sale imposible, eso. Vale, venga. Os que teñades un pañuelo, poñedelo na mão. A poder ser que este limpio, Sí. A ver, que me son moi poucos. Aí. Os que non teñan pañuelo, como se tiver. Poñemos a mão así. Eso es. Cara de felicidade. E vou intentar utilizar unha máquina que teño para teletransportarnos. Vou mandar a outro sitio. Vale, vamos a darle de redor. Aí. Cara de contentos, cara de felices. Más, eso está aquí por la media. A ver, dámosle ahí a mano, ya que teñamos o pañuelo. Aí. Muy bien. A ver se non me trinca esto. Vou poñelo a máquina a funcionar. Vamos a teletransportar a todos. A ver, ponédelos ahí. Este lado primero. Bien. Este lado después. Vale. Xa podedes parar, Ahora queda lo máis difícil. Teño que teletransportaros. Mañá ides estar todos no Facebook, venga. Bueno, isto foi unha pequena broma. Falando de magia, o que sobra aquí hoxe é iso. O que sobra aquí hoxe é magia. Esa magia que, se Dios quere, fará que Alex e os seus pais consigan ese reto tan difícil, pero no que moitas veces tamén é importante saber que non están solos. Moitas gracias a todos. Ata a próxima.